Presidente, eu quería preguntarlle onte no Congreso bloqueábase a senda de déficit vai a supoñer ou pode supoñer un presuizo para Galicia de 280 millóns de euros, como valora isto? No, eso, que iso que se está dicindo non é certo. Non sei se dende o goberno o din intencionadamente ou non, eu diría que contén a verdade. Nos xa cando aprobamos o noso orzamento como proxecto no Consello da Xunta, e espero que se aprobe no Parlamento, xa fomos o límite máximo de gasto que podíamos ter, que é dun 3,5%, e, polo tanto, é independente agora calquera outra cousa que se poida aprobar ou que poida propoñer o goberno. E o que se está dicindo de que deixamos pasar a oportunidade de ir a unha cantidad superior non é certa. Xa estamos agotando a nosa capacidade co límite de gasto do 3,5% e, polo tanto, o de onte que se aproba non iba a afectar en absoluto, e eu pido un pouco de rigor. Xa que non son capaces de aprobar un orzamento no goberno central, polo menos que sexan un pouco rigurosos, un pouco leais cos esforzos e cos orzamentos que estamos aprobando en das comunidades autónomas. Galicia non vai perder absolutamente nada, xa vamos ao límite, por favor, que non conten cousas que non son certas. Presidente, irá o domingo a manifestación convocada por Feijóo contra o goberno e contra a corrupción? Sí, bueno, vou intentar, a verdade que é unha... eu tiña unha senda potente este fin de semana, pero, bueno, entendo tamén que a razón desa convocatoria, que manifestar o que sinten, estou seguro que millóns de españois, tamén seguro que moitos votantes do Partido Socialista, que isto xa non vai de sensibilidades ou de preferencias políticas, vai de mandar unha mensaxe dicíndolle a Pedro Sánchez que así non podemos seguir. Ahora vemos no cárcere todos os que estaban moi próximos a él, todos os que formaron equipo con él, eran o seu equipo, e ele era o equipo tamén con eles, ou está no cárcere ou o seu entorno familiar con imputacións judiciais, con suizos pendentes probablemente. Vimos onte no Congreso como perdeu toda a posibilidade de ningún tipo de aprobación, de impulso legislativo. Así non podemos seguir. Eu creo que a mensaxe que hai que lanzar é que o pobo español, tamén, por suposto, os galegos, cando se convoque eleccións xerais, temos que falar, temos que tomar un novo rumbo, e iso que hai que decir, aparte da propia gravedade da situación. Os casos de corrupción gravísimos que estamos coñecendo, todos os indicios, as decisións judiciais, é tremendo. A imaxe internacional que estamos transmitindo, a sensación real de bloqueo que se está producindo, creo que isto hai que expresalo, e o domingo pareceme unha boa opción, e, por tanto, eu farei todo o posible, intentarei estar. Sí, Bueno, supoño que iremos sabendo máis cousas, e faime gracia, porque igual que outro día o presidente saleu raudo e veloz a desmentir algo que salira do entorno de Coldo e de Ábalos sobre esa reunión que decían que mantiveron antes a moción de censura con Otegi, e só desmentiro categóricamente. Hai outras cousas nas que calan, polo tanto, claro, é moi curioso, algunhas cousas desmentidos, outras cousas silencios. Insisto, isto debería decir o presidente do goberno tamén, se é certo ou non. El saberá se é certo, el saberá se Ábalos pode acreditar ou non, o mellor por eso cala. Insisto, me temo que seguirán salindo este tipo de revelacións e este tipo de cousas que se irán contando. Por eso digo que así non podemos seguir. Xa solo cada unha das afirmacións, das cousas que se van sabendo, un goberno serio, calquer outro goberno europeo, estaría dando a entender ou provocando caída do goberno ou cando menos convocatoria de eleccións. Aquí sabemos que non, pero vemos que non polo empeño de Pedro Sánchez en manterse no poder a toda costa. El saberá por qué, pero, insisto, España así non pode seguir. Sí, acabase de coñecer que o dono de Sargadelos di que dimite, que impón un ERTE de 15 días a 86 traballadores. Vai tomar a Xunta de Galicia cartas no asunto? Mire, no seu momento, cando hubo un conflito hai uns meses en Sargadelos, a Xunta de Galicia intentou mediar para chegar a unha solución. Naquel momento conseguiuse, agora intentaremos facer o mesmo, pero eu tamén pido seriedade. Dende logo, o que aseguro
cumprimento da lei, toma das decisións que nos correspondan como Xunta de Galicia. Non creo que sexa un bo final calquer outro que non implica a continuidade do traballo normal da fábrica. Por lo tanto, imos ver ante este novo episodio o que sucede e intentaremos volver a facer o papel que outra vez nos levou a unha solución. Agora tamén somos conscientes das nosas capacidades e das nosas responsabilidades como autoridade laboral e, dende logo, exixiremos o cumprimento da lei. Muy ben, gracias.